Cada mañá, centos de pescadores acoden a traballar e vender a súa mercadoría. Pescando na súa costa cada día, ou navegando ata mares distantes durante semanas. Ribeira é unha das máis fermosas vilas mariñeiras da ría de Arousa. O seu porto pesqueiro é dos máis relevantes de baixura de Galicia e incluso de Europa. Por iso, a futura lonxa de peixe de Ribeira será a actuación edificatoria máis importante da vila en toda a súa historia. O edificio da nova lonxa de Ribeira concíbese como un gran contenedor. Dentro deste, lévanse a cabo as actividades de recepción, clasificación, venta, manipulación e expedición do peixe, co máximo grao de eficiencia. A nova lonxa funcionará como un fito urbano e paisaxístico. Coa súa implantación, contribúe decisivamente á redefinición da fachada marítima da vila de Ribeira e o seu porto. O proxecto abre a cidade ao mar a través dun novo sistema de circulacións peatonais e rodadas. Cunha estructura de grandes pasarelas concebidas como un balcón hacia o mar. Arquitectura potente, afastada das modas pasaxeiras, pensada para a permanencia, pensada para un uso racional do espazo, e capaz de reflectir noblemente o paso do tempo. A compartimentación de espazos por temperaturas e usos e un rotundo sistema de circulacións xeran unha planta óptima para o seu uso. Os criterios de sostibilidade e eficiencia enerxética son claves principais no deseño, necesarios na aplicación de aillamentos, controles de iluminación, ventilación natural e forzada, tan necesarios en edificios destas características. A Xunta de Galicia
e a Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, apostan pola modernización do sector pesqueiro de Ribeira. En definitiva, dotar a Ribeira dunha lonxa que abra a cidade ao mar, que se presente como un fito urbano e que ofreza a esta vila mariñeira a lonxa coas máis altas prestacións cas que hoxe se pode contar.